Que palabra dá nome ás terras entre o Miño e o Douro? Durante séculos, estes outeiros e valgadas foron chamados Galicia. Era un país en lindes, no que povos de toda Europa sementaron aldeas nas fragas roturadas. As dúas beiras do Miño compartían un mesmo rei, e a mesma lingua agromou nas dúas beiras. Dende o ano 410 da nosa era, os suevos someten as terras de Galicia gracias a un pacto co esmorecente poder romano. Este acordo propiciará a creación do primeiro Estado independente de Europa. Na mal chamada escuridade do medievo, dous nomes alumean a identidade de Galicia: Xacobe de Compostela e Martiño de Dume. O bispo de Dume foi un ilustrado humanista e home político clave na organización do reino suevo. Santiago facho dun extraordinario camiño cultural e económico. Os dous alicerces do mundo que se construe entre os fragmentos do Imperio Romano. Entre o Miño e o Douro, os camiños de Santiago alumean a historia compartida entre Galicia e Portugal. Polas terras de Guimaraes emprendemos unha ruta que seguirá o ronsel de Martiño e Xacobe. O largo do Toural en Guimaraes recíbenos co seu habitual talante cosmopolita e señorial. A cidade amosa unhas exquisitas formas que combinan a perfección co rechouchío máis doméstico do entorno rural. O mercado da vila é peza mestra desta vizosa mestura. Detémonos un intre coa intención de saborear tanta variedade de acenos e retruques. Guimaraes foi un destacado núcleo medieval ligado durante séculos á historia de Galicia. Aquí iniciou o seu camiño o reino independente de Portugal no século XII. A vila xa era un fito inexcusable nas rutas xacobeas. Esta ondulante praza leva o nome de Santiago. Nela reuníanse moreas de peregrinos para visitar unha minúscula capela adicada ao Xacobe. Conta a tradición que o propio apóstolo viñera traer ata o interior dun templo pagano a imaxe da Virxe. Tal fazaña non podía deixarse esquecer e por iso a praza leva o seu nome. No século XIX a capela foi derrubada. Preto da praza, o albergue de San Crispín do século XIV sobreviviu a modernidade. Hoxe en día dá morada a mulleres en teito. A señora María convídanos pasar. E aquí que é o que fan a noite de Natal? É unha ceia para os pobres que andam abandonados aí pelas ruas. E pode entrar todo o mundo? Pode entrar pobres e até ricos. E que é o que preparan esa noite? É unha panela grande de ferro cheia de bacalhau. Só bacalhau. Arroz? Não. Só bacalhau. E cozido. E é um cordeirão, mas esse não é panela. É uma coisa já de inox, assim, já feito de propósito, cheia de coivo, de olhos de coivos. De olhos de coivas? Olho de coivo galego. Isto é muito antigo, mas de antes diz que eram mais de 200. Mais de 200 anos? Tá, pessoas pobres que vinham aqui. Agora é que há menos pobres
povo agora tem reformas, de antes não havia. Quantas mulleres moram aqui? Aqui tem que morar 10. São 10 quartos. É um para cada uma. Os quartos são pequeninos. São bonitos os quartos? São estes que estão à vista. Estão assim limpinhos. No reducido albergue introducíronse razoables comodidades, respeitando a estrutura tradicional do edificio. Moitos visitantes veñen coñecer o vello hospital e a señora María informa de todo o que sabe. Porque isto é o antigo dele, eles já disseram quantos anos. Ele tem ali uma placa fora. Tem ali uma placa. 600 anos. 600. Sim. É muito antigo. Foi em São Crispim, eram 2 irmãos, ou 3, ou não sei se era 2, se era 3, mais do que um era, que deixaram esta deixa para os pobres. E deixaram a ceia e isso fez sempre a ceia. E o que sobra, às vezes, ainda vem umas daí de fora buscar para fazer roupa velha para outro dia. Está bem. Aproveita-se todo. Não se perde nada. En Guimaraes, as referencias a Compostela multiplícanse. Un Xacobe preside o Largo da Oliveira. A tumba do peregrino anónimo que se exhibe no Museo Alberto Sampaio é un resumo dos atributos que portaban os camiñantes. Vieiras e bordón. Outro Santiago do século XVI leva atuendo de peregrino. As vieiras son o símbolo da relación con Compostela e utilízanse nos máis insospeitados lugares. Hai motivos abondos para ficar un bocado máis, pero saímos para a cidade de Braga. Bellas glicinias relustran entre o asfalto. A beira do camiño, a 10 metros da estrada, o mundo ten outras maneiras. A augusta vila romana de Braga foi sede de bispos galegos dende os primeiros tempos da Igrexa Católica, e no velo onde se enleaban todos os camiños medievais. Nesta primavera reloucante, tamén as olladas se enlean, tecendo un trasmallo transparente no que caen coitados os desexos máis agachados das rúas. Os peregrinos que viñan do sur accedían ao interior da cidade polo campo de Santiago, onde aínda hoxe, á beira do seminario, consérvase a torre tamén de Santiago. Dentro do recinto amurallado podíase visitar ao apóstolo nunha capela cercana a esta porta e logo dirixirse directamente á catedral. Martiño preside a fachada. No interior, envolveito por unha foresta de dourados, o propio dumiense custodia as súas reliquias. Sendo Braga a metrópole máis importante da Galicia medieval, o nacemento do culto xacobeo fíxolle perder o protagonismo en favor de Compostela. A beira do altar maior, na capela dedicada ao fundador da catedral, Pedro de Rates, relátanse prodixios de Santiago. Se a cidade non tiña méritos propios dabondo para conservar a hexemonía das peregrinacións, ben podía entreter un chisco máis aos camiñantes xacobeos. No século XIII contábanse na vila 11 albergues e 3 hospitais. Visitamos o Hospital de San Marcos, na primorosa fachada barroca un lanzal xacobe de parte con outros compañeiros. Dume, a piques de ser absorbida polos arrabaldos da cidade, detenta a memoria do bispo Martiño.
Foi aquí onde desenvolveu o seu quefacer político doutrinal aquel home de orixe húngara que chega a Galicia no século VI para convertir o reino suevo de Teodomiro ao catolicismo. En Montelios, a escasos quilómetros de Dume, achamos a máis abrumadora proba da competencia relixiosa entre Compostela e Braga. Na mitade do século VII é nomeado bispo de Dumio un monxe do Bierzo, Fructuoso. Non querendo abandonar os hábitos da súa orde, funda un novo mosteiro en Montelios, onde proxecta repousar en paz ao cabo dos seus días. A paz dura 400 anos, ata que un dinámico bispo de Santiago, Diego Xelmírez, irrumpe ostentosamente e comete o chamado pío latrocinio. Preocupado polas reliquias que facían sombra ao sartego do Xacobe, viaxe a Braga e entre mostras de teatral devoción apropiase dos osos de Fructuoso, Silvestre, Cucufate e Susana. Unha leccionadora placa expresa con claridade que só no ano 1966 a Igrexa compostelana restituíu a Montelios o que lle fora usurpado. Alonxámonos desta exquisita obra paleocristiana por calzadas doutrora ricamente empedradas. Dende finais do século VI, Galicia fora anexionada ao reino visigodo. A luz dos bispos ilustrados de Dumio foi esmorecendo. A presencia musulmana na península a partires do século VIII crea un conflicto para a cristiandade. No ano 813, o achádego do sartego de Santiago non pode ser máis oportuno. A veracidade das reliquias ofrece dúbidas, pero son innegables as espectaculares consecuencias. Xacobe relampara en toda Europa, devolvéndolle un nome propio a Galicia. As vías de comunicación foron restauradas e poboadas. Na antigua vía romana Brácara-Astúrica-en-Cuarta, que levaba a Tui, recupérase unha ponte a altura de Prado sobre as augas do Cábado. Como as formas son as formas, un banco ofrece repouso e o viaxeiro aproveita para ler un inquedante consello nesta inscripción de 1676. En cuanto tiveres días, mira por ti, sé prudente, así como paga la ponte, se paga la vida brevemente. Pagado xa que logo portádego, o peregrino a Santiago debía decidir se chegaría a Galicia remontando o Cábado ata a Portela do Home ou elixiría a ruta de Ponte de Lima e Valença. Nós seguiremos esta segunda vía, pero antes facemos unha tornavolta cara a Barcelos. Unha rexa ponte atou no século XIV as dúas marxes do río Cábado en Barcelos. A capela da Nosa Señora da Ponte, con alpendre para refuxiarse, esconxura as augas bravas. Diante das ruínas do Pazo dos Duques de Bragança, o pelouriño do Aforcado amosa Santiago en faena, sostendo a un peregrino na forca. O coitado fora acusado de roubar unha copa de prata nunha pousada e condeado a morte. O oportuno canto dun galo xa asado foi a proba da súa inocencia. O milagre de Santiago lémbrase no popular galo de Barcelos. Os peregrinos recorrían a vila e saían pola Porta Nova. Ao pasar pola torre da homenaxe escoitase un extraño balbordo. Son os galos do Aforcado que atraen así os turistas desprevenidos. Fora da muralla agarda unha curiosa sorpresa. Esta virxe peregrina procede de Pontevedra
e gárdase nunha igrexa levantada onde outrora houbera unha capeliña dedicada a Santiago. O camiño que do Cábado nos leva ao Lima emprende a subida á Portela da Facha. No século XIII, un albergue esperaba os peregrinos. Nun extenso relanzo do río do esquecemento póusase Ponte de Lima. A beleza decadente da vila complétase coa fermosura da ponte medieval. 15 arcos que se erguen sobre o Lima definen a vocación do núcleo como cruce de camiños. Os romanos lograran construir un paso estable sobre o río, despois de superar certos medos. Unha lenda aseguraba con evidente tono defensivo que ao cruzar o Lima cara ao norde perdíase a memoria. Tivo que vir 10º Xunio Bruto en persoa para demostrar a falsedade do dito. O tránsito de persoas en Ponte de Lima dera orixe á feira máis antiga do país. No século XII, a piques de se independizar o Reino de Portugal, concédeselle á vila unha carta foral que impulsa o seu desenvolvemento. Os peregrinos que chegaban ao Lima atopaban un couto amurallado con 9 portas. No interior, un albergue e un hospital confortábanlle o corpo. Duques, abades e cardenais alternaban no camiño con pobres peregrinos que se aloxaban en cortes e palleiros. Unha vila sempre ofrecía outras posibilidades. A propia raíña Isabel de Portugal pasou por Ponte de Lima en 1325, seguindo o exemplo de Francisco de Asís, que tamén coñeceu estes lugares de paso a Santiago. A vía que dende o Lima se achega a Valença e Tui non foi a única frecuentada polos peregrinos. Os camiños da costa eran amplamente utilizados no fin do medievo. O camiño do interior continuaba polo trazado da vía romana e despois de atravesar a ponte sobre o río Coura ascendía ata San Bento da Porta Aberta. O mosteiro, como o seu nome indica, abría as portas aos viaxeiros a calquera hora do ano. De certo, habíase a derradeira noite que pasaban entre o Douro e o Miño. Pola estrada de Cerdal, asiña se chegaba a Valença do Miño, aínda sen fortaleza que a defendera. Debruzados sobre as murallas, ollamos o Miño. Ningunha raia divide unha beira da outra, só pontes que apertan as terras outrora iguais. Dentro da fortaleza, o solpor bota o candado nas tendas. Os camiñantes medievais andarían á procura dunha barca para pasar o río. Nós sabemos que en 10 pasos estamos do outro lado. Martiño de Dume gostaría desta cálida proximidade. Antes de deixar o país entre o Douro e o Miño, unha derradeira ollada. Na muralla moderna, a porta que mira a Galicia leva o nome de Santiago.
Esta viaxe foi realizada entre o Miño e o Douro na primavera de 1998. Gravaron as imaxes Patricia Ferro, Yolanda López, Víctor Martínez, Miriam Pérez, Cecilia Solla e Sergio Torrado, segundo un guión orixinal de Susana Trigo. Montaron e realizaron o documento Roxelio Barbosa, Anxo Ricón e Susana Trigo. Todas as músicas utilizadas foron compostas por autores portugueses, agás unha peza do cancioneiro peregrino italiano. A todas as persoas e institucións que nos deixaron apropiarnos da súa intimidade, gracias, en especial á Escola Cisabe de Guimarães. É unha produción audiovisual do taller de vídeo Claqueta e Leucocitos do Instituto Luis Seoane de Pontevedra.